ves arredor, nun lugar que está preto daqui. Ven a este mundo de cor, A abella Maya. porque todos agardan por ti. A abella Maya aquí está, con amigos que nunca esquecerás. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. A abella Maya aquí está, cunha historia que nos vai facer soñar. Flip salve a raíña. Quería atravesar pola poza. Funma chegando á beira e nisto apareceume un sapo bochudo por diante. Esta especie de sapo é 4 veces meirande co sapo común. E como escapaches do sapo ese? Fiteino pros ollos con intensidade e peguei un salto mortal triplo. Carai! Quedou adoecido por non me poder comer. Flip, ti moitas cousas chulas fixeches, que maravilla! Xa, quen me dera verche facer agora mesmo ese salto mortal triplo? Seríache moita molestia? É que non creo que me saia. Xa vos vou algo vello para andar con acrobacias. E, por certo, conteivos algunha vez que un día me vin no medio dun exército de formigas pigmeas? Non, iso nunca. A min xa se me fixo tarde e teño que ir para a colmea. Deica. Pois nada, Flip. Queda pendente para outra. Vou ir indo con Willy. Ata mañá. Ata logo. Que pena que se che fixera tarde. Eu tiña gana de que nos contara outra historia. A min dácheme no nariz que esas historias son todas inventadas. Falar fala moito, pero nós nunca lle vimos facer ningunha desas cousas. Para min que ten ganas, Willy. Flip percorreu moitas partes do mundo. Esas historias son de verdade. Pois eu penso que o que ten el é moita imaginación. Deica mañá, Maya. Deica mañá, Willy, descansa. ¡Qué maravilla! Está todo moi tranquiliño. Está, é certo. Polo día hai moita máis actividade. Moita máis. A ver, quedou vos claro o plan? Clarísimo, xefe. Sí, levámoslle o mel todo da colmea para que nos entreguen a raíña en troco. Non, panocos, ao revés. Levámoslle a raíña para que nos entreguen o mel todo da colmea en troco por ela. Ui, xefe, ese plan aínda me parece mellor co outro. Ai, veña, o chollo. Primeiro inutilizamos as sentinelas. Poñed as máscaras. Son un cabaliño do demo. É unha margarida e teño un néctar exquisito para quen mo queira probar. Veña, a traballar. Ulide. Desde logo este secuestro está chupado. Botádelle o somnífero. Isto é espantoso. Que podemos facer? É a peor traxedia da miña vida. Willy! Willy! Maya! Que está pasando? As avespas levaron a raíña. Que? E como? Non se sabe aínda como fixeron. As sentinelas non recordan nada, pero as avespas deixaron unha nota que dicía: se queredes ver de volta a raíña, entregádenos todas as vosas reservas de mel. Sí, pois teremos que facer algunha cousa. O ministro saiu pro niño das avespas a canda Lanzarote e máis Freddy, pero non sabemos se lles pasaría algo porque marcharon hai xa 2 horas. Veña, Willy, temos que investigar nós. Vale. Queredes catar o meu néctar? E logo, que che pasa, Lanzarote? A min, nada. Non ves que son unha margarida moi xeitosa? Como dis? Eu son un cabaliño do demo e ti é a flor máis linda que hai en toda a pradería. Baila, baila, bailarina! Estes tres puxeron os turuleques. E agora o espagat.
Primeiro ministro, cera de abella, está vostede ben? Mañá teño unha actuación moi importante e máis me vale estar preparado, meus nenos. Oi! Ai, carainas, estas raias fanme moita barriga. Teño que borralas inmediatamente. Pois nada, hai que ir indo. Ese xa toleu de todo. Que facemos con el? Xa o pensaremos despois. A prioridade é a raíña, vamos. Soldados, hoxe temos por diante un cometido primordial. Salvar a raíña. O risco é moi elevado. Oístes, nenos? Apartado un pouco. Sí, coronel. De agora en adiante quero un silencio absoluto, entendéstelo? ¡Silencio absoluto! Que hai? Póñome a cantar entre a foresta, como se fora un día de festa. Espernexa, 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 que ata o parrulo teña envexa. Pero ti mira para eles. Outros que tolearon de vez. A culpa é desas sementes negras. Apura. A mí non me soa de velas sin ningures. A semente do demente. Como que do demente? É unha semente un pouco rariña que che chucha o entendemento todo. Aquí non as hai. As avespas deberon dir collelas noutra zona. Os efectos son pasaxeiros e remiten a cotío ao cabo dun par de horas. Pero, se non nos podemos achegar ao niño das avespas, non temos maneira de salvarmos a raíña. Ocorreuseme unha idea e ti vasnos axudar, Flip. Como? Que? Eu? Pero é que eu xa vos vou moi grandiño para esas andanzas. Non cho dicía eu, Maia. Todas as historias que nos contas son unha mentira. O que? Todo o que vos contei é verdade. De acordo, vou con vos. Cal é o plan? Tiven unha ocorrencia brillante. Pensa que nos traerán a reserva de mel, xefe? É que están tardando moitísimo tempo. Que si, pola conta que lles ten, despois do que lles fixemos ás formigas, non lles queda outra que cederen. Avespas, saíde que vos veño co rescate. Quen levaba razón, O plan saiu bordadiño. Diz, ti pasa comigo. Doz, ti espera aquí, pero estáme ben pendente da raíña. O que? E logo ti por aquí, Saltón? Veño porque me pediron que intercedese no conflito entre vós e as abellas. Escolleronme de mediador. Se poñedes da vosa parte, estou seguro de que... Saltón, ti por que pensas que levamos a raíña? A ver, xa sei que queredes un rescate. Oiro. Doz aínda está dentro do niño. Non queda outra que aproveitar para entrar mentres falan. O mel. Ai, claro, o mel, sí, Antes de facer o troco, tedesme que deixar ver a raíña. Non me queiras enganar, que te coñezo moi ben. Se non hai mel, non ve a raíña. Vou. É que o deixei nunha sebe. Vou no buscar. Onde estará? Ao mellor ao fondo do niño. E logo que facedes aquí? Como xa pagamos o rescate e quedou todo falado, vimos pola raíña. Seguro, seguriño. Seguro, seguriño. Pois está todo falado, podedes pasar que vos deixo eu. Graciñas. Tranquila, maxestade, vimos para rescatarvos. Ai, que alegría me dades, nenos. Viñastes sós? Non, quedou fora, Flip. Estes dous fan 12. Ale, xa está todo. Eu cumprín coa miña parte. Toca vos a vos cumprir coa vosa. Xa, pero antes de nada quero ver a color do mel. A color do mel? Pois é unha color dourada, xa sabes. Este mel ten a color do ouro. Comigo non te faga lucuco, Saltón sabichón. Non, ti tranquilo. Por fin xa está, maxestade. E agora como saímos? Penso que temos o camiño libre. Esas raias que tedes no bandullo acaenvos de maravilla. Sácateme de aí. Che! Pois isto é esterco, xefe. Enganou-nos ser unha argallada pro niño. Ata logo, Doz. Ata loguiño. Grazas polo mel. Ai, coiro. Que peniña, faltouvos ben pouco. Pero como? A min dixeronme que xa lle entregaran o mel, xefe. Non, cabeza de vento, querían nos enganar. Apréixavos. Ai! Ei, avespas! Deixade-os que marchen. Estáseme acabando a paciencia contigo, Saltón. Veña. Moi ben, Flip. Non te poñas tan contenta.
Non te movas! Willy, teño unha idea, mas xa está, de vos quedade aquí. Nalgún momento terás que respirar, saltón. Pero que... Dalle, Willy! Non te queixes e te apreixo que chamarrei o queixo. É o primeiro que boto unha risada, levo unha labazada. Ui, estivoche ben, apañaches unha boa. Pois, se non imos xogar con el, case mellor marchamos. Maia, Flip, Willy, fixestes unha demostración de afouteza que non esquecerei. Calquera faría o mesmo ca nós. Non sexas tan modesta, Maia, foi unha proeza. Xa estades a salvo. Non sabedes que agonía tiña. Estou ben, primeiro ministro. Primeiro ministro, pasoulle o efecto da semente do demente. Agora xa non pensa que é unha bailarina. Unha bailarina? Sí, polo que me contan, foiseme a cabeza de todo. Eu quedei sen poder velo, que rabia. Acompáñeme á colmea, bailarina. Moi ben, agora compre destruir estas sementes e logo non sabemos esquecer de todo o que pasou. Pois sí. Oi, Flip, mira, queríache pedir perdón por desconfiar das historias que nos contaches. Non ten mal, Willy. É certo que ás veces vos adorno unha amiguiña demais as miñas andanzas. Pero quería vos dar as grazas porque parece que non vou tan bello como pensaba. E o salto mortal sáeme mallado. Oh, carai! Ai, oh!